Durante o sábado vanse desenvolver en sí as tarefas de mantenimento do chan, que realmente o que se vai pretender precisamente é que nas vindeiras chuvias non se debe boa parte de erosión e fundamentalmente proteger as captacións de agua das diferentes vilas de aquí, de Valdeorras, de Petrín, a Rúa, o Barco, Vilamartín. Xa o sábado, as actuacións son durante todo o sábado e vanse realizar mulching, faxinas, albarradas, e xa o domingo de alguma maneira unha actuación xa máis de non tanto de traballo, non? O domingo vamos a centrarnos en recoller semente de árbores autóctonas da zona, aciñeira, sobreira, carballo, rebolo, érbedos. De alguma maneira esa semente que vamos a recoller vamos a facer plantación de árbores en principio para, en primavera ou no verán ou cando faga falta en mediras ocasións ter planta autóctona recollida aquí na zona para plantar. Ahora van, sí. No, nesta zona. Na zona de... Estes equipamentos municipais a nosa disposición, a nos axudar co transporte, coas comidas. Entón, antes de nada, moitísimas grazas pola acollida. Grazas a vos tamén por acudir. Despois presentaremos, vos diremos nomes,